Seguimos falando das nosas estradas e de condutores. Desta volta falamos dos condutores máis maiores, porque fíxense vostedes, Tráfico presenta unha guía para detectar sinais de alerta nos maiores ao volante. Trátase dunha guía para estes condutores maiores e tamén para as súas familias para que podan detectar os primeiros sinais de alerta nestes condutores máis veteranos. Mais que para estes condutores veteranos, esta guía está enfocada ás súas familias e ao seu entorno máis próximo para que cando detecten estes primeiros sinais de alerta podan poñer en marcha este protocolo. Paula. Debería partir unha medida moi atinada, por eles, polos maiores e tamén pola seguridade de todos na estrada. Nos quixemos poñer en práctica, Adri, pois, ese protocolo, non? E acudimos a Pepe, un veciño de Lugo de 82 anos que sigue conducindo e saiu moi ben parado desas preguntas dese protocolo. Hai que dicir que eu non o dubidaba porque fun con Pepe fai un par de anos no seu coche. É un gran condutor. Un gran condutor e sempre atento o que fai el e o que fai o resto. Atentos a como é este protocolo que poñemos en práctica con Pepe. Pepe, cantos anos ten vostede? No 82 feitos e vamos para San Froilán, como digo aquí, para outubro San Froilán, 83. E canto tempo leva conducindo? Desde os 16 anos. Facemos contas... Unha moto sin carné, despois desas que teñan 65 centímetros cúbicos. Que poden ser 60 anos, entón? 60 e tantos anos. Tuvo algunha multa algunha vez? Por exceso de carga me parece que tuve unha ou dúas. Por exceso de velocidade? No, por eso nada. Ou por non cumplir unha señal? Aí non. Ou ir algo así cunha copiña de máis tampouco? Eu as señales, mira, aquí hai 40, eu levanto o pé, ahora mismo vamos a 40. Non ves, ahora aquí este non poñen intermitencia, este igual. Xa, usted fíjase, aparte do que fai vostede na estrada, fíxase no que fan os demais e ve que hai moito que non o fan ben, non? Muchísimo. Vostede leva un garda civil de tráfico dentro, porque está moi pendente do que fai todo o mundo. E escoitou iso de que a DXT agora quere facer unhos test para a xente maior de 70 anos, aparte dos psicotécnicos, facer como unhos test para mirar as facultades que teñen. Escoitou algo? Non, eu deso non escoitei nada. O único que fago, cando vou a renovar o carné, é esa maquinilla que se poñen, que se se vai un pouquiño o coche para o lado e pisas a raya aquela, xa te empeza a tocar o pito, a máquina. Bueno, Pepe, acabamos de comprobar como é de prudente na estrada, pero ahora, se nos deixa, queríamos facerlle unhas preguntas do test este que vai poñer a DXT. Cando conduce, ten que ir vostede demasiado despacio para facelo ben? Non me pasa nunca, casi nunca, ás veces, con frecuencia ou pásame moito. Cal marcaría vostede? Eu marco, non me pasa nunca. Ás veces outras persoas ou acompañantes critícanme pola forma de conducir. Bueno, eu diría que ás veces dícenme que vou demasiado despacio. Porque eles correrían máis, pero a mí non me interesa correr máis. Cando conduce, os outros condutores tocan así o pito este con frecuencia? Suele pasar algunha vez, sobre todo se hai unha señal, como vimos agora, por exemplo, de 50, e ti ves a 70, e ves a señal de 50, e levantas o pé e baixas de todos, tocan xa bocina. Ás veces insulta ou agrede a outros condutores ou peatóns? Non. Nunca. Eso diría non me pasa nunca. No, que va. Si ten que facer este test, entón que nota cree que sacaría? Todo bárbaro, non? E supoño que sacaría o 9 ou por aí. Daríalle medo facer un test destes? No, de ninguna maneira. E penso que debían facer a todos.